Somos científicas e científicos. Neste tema estudaremos a materia, as súas propiedades e os seus misterios. A materia está en todas partes. Todo o que podemos tocar, ver ou sentir está feito de materia. A auga, o aire e incluso as pedras teñen as súas propiedades únicas. A materia pode cambiar. Hoxe o derrete e convértese en auga. A auga quenta e convértese en vapor. Estes cambios chámanse cambios de estado. A materia tamén ten propiedades. Pode ser dura, suave. Podemos estudalas todas observando e tocándoa. A materia e os seus cambios están relacionados coa enerxía. A luz ilumina o mundo e o son fai vibrar o aire para que poidamos escoitar música e sons da natureza. En ciencias naturais seremos científicas e científicos. Observaremos, experimentaremos e faremos preguntas para descubrir o mundo. E ti, estás preparada para ser unha gran científica ou científico?